Bem-vindo ao canal Historias o BNI. Se gosta do que facemos, non se esqueza de subscrever e gostar. 13 de marzo de 1997, 18 horas y 55 minutos. Henderson, Nevada. Un homen que desexa permanecer anónimo sai de casa para o quintal. O ardo deserto aínda retén o calor do día. Olla para o ceo e congela. 6 luces laranja avermelladas móvense nunha formazón en V perfeita a unha altitude de cerca de 3.000 metros. As luces non piscan, non emiten cualquer son. Nas próximas 4 horas, decenas de millares de persoas, do Nevada ou México, van testemuñar un acontecimento que mudará para sempre a súa compreensón da realidade. Esta historia baséllase en depoimentos de testemuñas sob xuramento, declarazones oficiais do gobernador Fife Symington III, grabazones de radar do aeroporto de Sky Harbor e documentos desclasificados da Forza Aérea dos Estados Unidos. A doctora Lynn Kitay está sentada na súa casa en Paradise Valley, un suburbio a norte de Phoenix. Son 20 horas e 15 minutos. É médica, unha persoa racional e ligada á ciencia. O seu telefone non para de tocar. Os seus pacientes, amigos, descoñecidos, todos falan da mesma coisa. Algo enorme está a moverse sobre a cidade. Lynn sai para a varanda do segundo andar. O que ve fala agarrar o corrimão. Un enorme obxeto escuro que bloqueia as estrelas flutúa lentamente sobre o vale. Nas súas bordas existen luces ámbar dispostas en forma de bumerangue. Era do tamaño de varios campos de futebol. Contaría ela máis tarde ao USA Today. O obxeto móvese silenciosamente a cerca de 48 km por hora. Tim Ley, un operario de cimento de Prescott, está a conducir pela autoestrada 69 con a súa muller Bobby e o seu fillo Hal. Son 20 horas e 16 minutos. Son os primeiros da familia a reparar nas luces. «Pai, para o carro», grita Hal. Tim encosta. A familia deste toda. Por cima deles, a menos de 300 metros de altura, pasa un enorme obxeto triangular. Podía terlle batido con unha pedra, dice Tim aos repórteres do Phoenix New Times. Era tan grande que bloqueaba todo o ceo acima de nós. Non conseguíamos ouvir cualquier son. Até o vento deixou de soprar. Mike Forson está no quintal da súa casa en Chandler. Son 20 e 30. Acabou de llantar con a súa esposa, Nora. De repente, todos os cães do bairro comezan a ladrar ao mesmo tempo. Mike sai para ver o que se pasa. Unha enorme estrutura en forma de V móvese moito baixo, acima dos tellados das casas veciñas. Era como un escuadro gigante no ceo. Descreveu o objeto no documentario Luces de Phoenix, de 2005. Era máis ou menos do tamaño de 3 Boeing 747, ponta a ponta. Movíase tan lentamente que debería ter caído, mas continuou. Bill Greiner, gerente de unha fábrica de cimento, está na súa casa no norte de Phoenix con os seus pais. Son 20 horas e 35 minutos. Os seus pais son os primeiros a notar un brillo extraño do lado de fora da llanela. A familia inteira corre para fora. Un objeto enorme pasa directamente por cima deles, a cerca de 30 metros de altura. Vía base, dice Bill a Fox News. Era cinciento escuro, con algún tipo de estrutura, como canos ou vigas. Nas bordas había luces ámbar. Non iluminaban o chao, apenas brillaban. Max Sarais, un rapaz de 10 anos, está con a man Claudine á porta da súa casa en Scottsdale. Son 20 horas e 45 minutos. Observan un enorme triángulo a pasar lentamente ben acima deles. A miña maña estaba a chorar, recordou Max anos máis tarde en entrevista a NBC. Ela estaba sempre a dicer: «Isto non é noso. Isto non é humano». Lémbrome de tentar encontrar costuras, rebites, cualquier coisa que mostrase como aquela coisa era feita. Mas a superficie era lisa, como se tivese sido fundida nunha única peza. Ao mesmo tempo, o controlador do aeroporto de Sky Harbor, Bill Graves, detecta unha anomalía no radar. Varios pilotos de compañías aéreas comerciais relatan contacto visual con luces non identificadas. O piloto do voo 564 da America West transmite vía radio. Vendo un obxeto grande con luces,
A pedir identificación. A torre responde, no temos información sobre nenhuma aeronave na súa área. Susan Stockstill, funcionaria de escritorio, conduz pela Interstate 10 en dirección ao aeroporto. Son 20:50. Ela repara que os carros están a comezar a parar. As persoas están a sair e a ollar para o ceu. Susan para e júntase a multidão. Había algo inimaginável acima de nós, contará ela nun documentario do Discovery Channel. As persoas choraban, algunhas rezaban, unha muller caíu de joellos. Todos sabíamos que estábamos a ver algo que non debería existir. A familia Bradley, o pai Michael, a mãe Gina e os seus 3 fillos, está a facer un furrasco no quintal en Glendale. Son 21:00. O fillo Jason é o primeiro a reparar nas luces. «Olla, un avión!», grita. Mas cuando toda a familia se vira, ve algo completamente diferente. No era un avión, dirá Michael no relatorio policial. Era unha estrutura enorme, do tamaño de un portaavións, a flutuar a altura de postes telefónicos. A miña muller comezou a gritar para as crianzas correren para dentro. A tropa de escoteiros 211 está acampada nas montañas Estrella, a sul de Phoenix. Son 21:05. O xefe da tropa, John Rogers, e 8 rapaces están sentados á volta de unha fogueira. De repente, todo o acampamento é bañado por unha luz laranja. Ollan para cima e ven un objeto triangular gigante a pasar directamente acima deles. Os rapaces ficaron aterrorizados, recordou Rogers en entrevista ao Arizona Republic. Algúns comezaran a xorar. Un rapaz, o Tommy, non conseguiu dormir durante toda a noite. Estaba sempre a perguntar, e si eles voltaren? Richard Contreras, un estudante de 19 anos, está a conducir para casa depois do traballo na Indian School Road. Son 21:10. Apercébese que o tránsito parou. Centenas de persoas están paradas na rúa, a ollar para cima. Richard saiu do carro. Vi aquela coisa e as miñas pernas cederan, contará a Mufón no seu depoimento. Era como si un pedazo do ceu noturno tivese sido cortado e se estivese a meser. As estrelas desaparecían cuando a coisa pasaba a frente delas e depois reaparecían. Centenas de chamadas comezaron a chegar ao gabinete do presidente da Cámara de Phoenix. Os operadores do 911 non conseguían lidar con o fluxo. As persoas relataran unha invasán, un navío enorme e o fin do mundo. O policía de Phoenix, Larry Campbell, que estaba de servizo nesa noite, diría máis tarde: «En 23 anos de servizo, nunca vi tanto pánico. As persoas estaban convencidas de que tiña habido unha invasán». O camionista Bill Hamilton está a conducir na autoestrada 17 a norte de Phoenix. Son 21:15. Ve varios carros a trabar bruscamente a súa frente. Para e sai do carro. Esta coisa pasou mesmo pela autoestrada, conta a National Geographic. Era tan larga como unha estrada de 8 faixas. Vi un tipo ajoellarse e comezar a rezar. Unha muller ao lado dele gritaba ao telemóvel: «Eles chegaran! Eles chegaran!». O doutor Bradley Evans, astrónomo amador, observa o ceu a través de un telescopio no seu quintal en Tempe. Son 21:20 cuando a borda de un obxeto enorme surxe de repente no seu campo de visão. Tentei focarme nas luces, descreveu na revista Sky and Telescope. Elas eran diferentes de tudo o que eu ya tiña visto. Non había nenhuma fonte visível, apenas un brillo de plasma, como se o propio ar estivese a arder. A familia Kremer está a celebrar o aniversario da filla Emily nun restaurante no centro de Phoenix. Son 21:25. Un empregado deixa cair súbitamente un tabuleiro e aponta para a llanela. Todos no restaurante corren para as llanelas. As persoas gritaban, recordou Karen, mai de Emily, en entrevista a CNN. Algúns estaban escondidos debaixo das mesas. O gerente tentaba acalmar toda a xente, mas a súa voz tremía. A miña filla perguntou: «Mai, isto é o fin do mundo?» Eu non sabía o que dicer. Jack Jones, un veterano do Vietname, está no tellado da súa casa en mesa con uns binóculos.
Son 21 horas y 30 minutos. Ele observa o objeto a 15 minutos. Ya vi moito equipamento militar, dirá no seu depoimento ao Centro Nacional de Registros de OVNIs. Isto non era noso, non temos nada parecido. Estaba a moverse demasiado devagar para o seu tamaño, sen ruído de motor, sen movimento de ar. María Sánchez traballa como enfermeira no Hospital São Lucas. Son 21 horas y 35 minutos. Ela está no seu intervalo no terrazo do hospital para fumar. O que ve fala largar o cigarro. Había un triángulo enorme a pairar sobre a cidade. Contará ela no seu relatorio policial. Corrí para chamar outras persoas. Cuando regresamos estaba un lá cerca de 20 persoas, médicos, enfermeiros, doentes que conseguían andar. Todos estaban en completo silencio, a observar. Neste momento, o gobernador do Arizona, Fife Symington III, encóntrase na súa mansão en Paradise Valley. A súa equipa de seguranza relata actividade extraña no seu. O gobernador sai para o terrazo. Vi un enorme obxeto triangular con luces. Admite 10 anos depois nunha conferencia de imprensa. Como es piloto da Forza Aérea, poso dizer que era algo de outro mundo. Era enorme e movíase sen facer barullo. Charles Rhodes, enxeñeiro da Motorola, está a facer medições no seu quintal en Scottsdale. Son 21 horas y 40 minutos. Posúe un equipamento para medir campos electromagnéticos. Cuando o obxeto pasou por cima, tudo saiu da escala. Relata no relatorio técnico da MUFON. Depois, houve un silencio total na radio. Nen sequera había estática. Era como se algo estivese a suprimir todas as frecuencias. O axente da Policía de Phoenix, Mike Orr, está a patrullar o bairro de Arcadia ás 21 horas y 45 minutos. Recebe unha chamada sobre luces extrañas. Ao chegar, ve unha multidão na rúa. Ollei para cima e non podía acreditar no que vía. Escreveu no seu relatorio. Un obxeto enorme en forma de V estaba a moverse para sul. Pedir reforzos, mas o que poderíamos facer? Disparar sobre ele? Prendelo? Entretanto, está en curso unha reunión de emergencia na base aérea de Luke. O coronel Michael Halley exige unha explicación aos oficiais de servizo. O radar da base non mostra nada de anormal, mas están a chegar decenas de relatos de civís. Estábamos completamente confusos, admite unha fonte anónima da base a jornalista Leslie King. Algo enorme estaba a sobrevoar a cidade e non facíamos idea do que era. Steve Blonder, un fotógrafo amador, tenta captar o objeto en vídeo no seu quintal. 21 horas y 50 minutos. A cámara non conseguía focar as luces, conta no documentario. Eran moito brillantes, mas non iluminaban nada á volta. Era como se a luz estivese a ser absorbida a poucos metros da fonte. Carol Morgan, profesora do ensino básico, está en casa con os seus 2 fillos pequenos. Son 21 horas y 55 minutos. As crianzas gritan do cuarto. «Mai, está un monstro lá fora!» Carol corre na direzón deles. Vi aquelas luces e o no estómago revirouse. Recordou en entrevista a ABC 15. Peguei nas crianzas e corrí para a casa de baño. A única división sen llanelas. Ficamos alí sentados durante 1 hora até que un veciño entró para nos dicer que tiña acabado. Jim Diletoso, analista informático, recebe as primeiras grabazóns vídeo do evento ás 22 horas. Comeza a analizalas con o seu equipamento. A análise espectral mostrou que as luces non correspondían a neñuma fonte coñecida. Declarou máis tarde nunha revista científica. Neñuma lámpada de sodio, neñún sinalizador de magnesio, neñún holofote, nada. Nese momento, inicíase unha segunda vaga de avistamentos. Unha serie de luces inmóveis surge sobre as montañas estrella. Pairan no ar durante varios minutos e depois desaparecen unha após a outra. Centenas de persoas filman. Máis tarde, os militares alegaran que se trataba de sinalizadores lanzados durante exercicios de treino. Mas as testemuñas da primeira vaga insisten que se tratou de algo completamente diferente. O doutor Bruce Maccabi, físico óptico, analisa as imaxes do vídeo. A primeira onda de objetos estaba a moverse, explica nun relatorio técnico.
Mantiveron a formación en cuanto pasaban sobre a cidade. A segunda vaga era de luces estacionarias. Son dois fenómenos distintos. Richard Motzer filma as luces con a súa cámara de vídeo en South Mountain. 22 horas y 10 minutos. Vi as luces aparecer en unha pos a outra. Descreveu no seu depoimento. Simplesmente acendéranse, ficaran suspensas no ar durante cerca de 5 minutos e depois apagáranse. Mas atrás delas, aínda conseguía ver unha enorme forma escura a bloquear as estrelas. Michael Tanner, controlador de tráfego aéreo reformado, asiste ao evento a partir do seu quintal. 22 horas e 15 minutos. En 30 anos de traballo ya vi todo o tipo de avións, dise aos jornalistas. Aquilo non era un avión. Era demasiado grande, demasiado lento, demasiado silencioso. As leis da física non permiten que algo daquele tamaño voe tan devagar sen motores. A vereadora de Phoenix, Francis Emma Barwood, iniciou a súa propia investigación. Fui a única autoridade que levou o caso a serio, dise ela máis tarde. Millares de persoas viron algo inexplicável e as autoridades simplesmente ignoraran. Comecei a recoller depoimentos de testemunhas. Na mañá de 14 de marzo, os telefones dos jornais e das estazones de televisión non paraban de tocar. O Arizona Republic recebeu máis de 300 chamadas na súa primeira hora de funcionamento. As persoas exixían explicacións. Os militares mantivéronse en silencio. Un portavoz da base aérea de Luke declarou: «Non realizamos cualquier operación sobre Phoenix onte na noite». Peter Davenport, director do Centro Nacional de Registros de OVNIs, recebe máis de 700 relatos de avistamentos nunha só noite. Foi o maior avistamento de OVNI na historia do SUA, dise nunha conferencia de imprensa. O objeto foi visto por persoas nun raio de 480 kilómetros. O presidente da Cámara de Phoenix, Skip Reams, recúsase a comentar o incidente. O seu secretario de imprensa afirma: «Non temos unha posición oficial sobre o asunto». Iso gerou indignación entre os habitantes da cidade. A 15 de marzo, o gobernador Symington deu unha conferencia de imprensa, mas en vez de unha discusión seria, trouxe para o palco un asesor vestido de alienígena. «Prendemos o culpado», brincou o gobernante. A sala explodiu en gritos de indignación. Moitas testemuñas sentíranse insultadas. Jim Diletoso continúa a súa análise das imaxens. Constata que o objeto se moveu en liña reta de Polden para Phoenix e depois para Sul. A súa velocidade variou entre os 48 e os 64 km por hora. A traxectoria era perfeitamente reta. Observa. Sen desvíos, sen manobras. O capitán reformado da Forza Aérea, Chris Kelly, dise a Fox News: «Ya pilotei todo o tipo de aeronaves militares. O que as testemuñas estaba a descrever non corresponde a nada do que temos no noso inventario. Un objeto daquele tamaño non podería voar tan lenta e silenciosamente». A doctora Lynn Kitty inicia unha investigación en grande escala. Ela entrevista centenas de testemuñas e recolle fotos e vídeos. As persoas tiñan medo de se manifestar, dísela. Moitas temían pelas súas reputacións e empregos, mas querían que a verdade fose revelada. Susan Kay, psicóloga, comeza a traballar con testemuñas traumatizadas. Moitas desenvolveran perturbación de estrés postraumático, relata nunha revista médica. As persoas non conseguían dormir e tiñan medo de saír á noite. As crianzas deseñaban objetos triangulares no ceu. Unha semana após o sucedido, os militares ofrecen finalmente unha explicación. Un exercicio de treino con sinalizadores. Mas as testemuñas discordan. Vi sinalizadores, dixo o veterano da Mariña John Stewart. Isto foi algo completamente diferente. Os sinalizadores caen, deixando un rasto de fumo. Estas luces movíanse horizontalmente. Mike Fortson organiza unha reunión con testemuñas. Máis de 200 persoas comparecen. Cada unha partilla as súas historias. Moitos choraban, recorda Fortson. Finalmente perceberan que non eran loucos, que outros tiñan visto a mesma coisa. Un mes após o evento, o Ministerio da Defensa emitiu un comunicado oficial. As luces foran o resultado de exercicios con sinalizadores LUU-2.
No entanto, a análise do tempo non coincide. A primeira vaga de observaciones comezou ás 20h15, en cuanto os exercicios só comezaron ás 22h. Stan Gordon, un conceituado ufólogo, voa para o Arizona para investigar. Entrevistei máis de 100 testemunhas, relata. Os seus relatos son notablemente consistentes. Todos describen un enorme obxeto en forma de V con luces ámbar. En maio de 1997 foran divulgados documentos da base aérea de Luke. Unha fonte anónima forneceu grabaciones de radar aos jornalistas. Mostraba unha anomalía a deslocarse a 48 km/h a unha altitude de 1.800 metros. Os militares negaron a autenticidade dos documentos. Kurt Russell, o famoso actor, admitiu nunha entrevista á BBC en 2017 que ele e o fillo testemuñaron as luces de Fénix. Estaban a voar nun yato privado e viron as luces do ar. Relatei ao controlador, dise Russell, mas depois de alguma forma esquecime durante anos. En xuño de 1997, o senador do Arizona, John McCain, recebeu unha petición que exixía unha investigación. Nunha carta a un eleitor, escreveu: encamiñei o seu pedido ás autoridades competentes. Neñuma outra acción foi tomada. O físico Bruce Maccabee publica unha análise técnica de 50 páginas das imaxes do vídeo. A súa conclusión? O obxeto da primeira vaga non pode ser explicado por fenómenos ou tecnologías coñecidas. En 2000 foi lanzado o documentario Phoenix Lights. Reuniu depoimentos de decenas de testemuñas. O filme tornouse o documentario sobre ovnis máis visto da historia. En 2007, no 10º aniversario do evento, o gobernador Symington admite finalmente: tamén vi un enorme objeto triangular. Como piloto, sei que foi algo extraordinario. Pede desculpa pela conferencia de imprensa con o alienígena. En 2008, as luces reapareceran sobre Fénix. Centenas de persoas voltaran a observar as extrañas luces. Os militares, máis unha vez, atribuírannas a exercicios de treino. Mas testemuñas de 1997 afirmaran: era semellante, mas non era a mesma coisa. A doctora Lynn Kitei publica un libro con os resultados de un estudo de 10 anos. Documenta o depoimento de máis de 1000 testemuñas. O fenómeno permanece inexplicábel, conclui. En 2013, os documentos da CIA foran desclasificados. Mencionaban o incidente de Fénix, mas os detalles permaneceran confidenciais. Isto alimentou unha nova onda de interese no evento. En 2017, o Pentágono recoñeceu a existencia de un programa de investigación sobre ovnis. Luis Elizondo, antigo responsável do programa, declarou: as luces de Fénix son un dos casos máis ben documentados. En 2019, a Mariña dos Estados Unidos confirmou oficialmente a autenticidade do vídeo ovni. Iso mudou a atitude en relación ao fenómeno. Moitas testemuñas do Phoenix Lights sentíranse justificadas. Hoxe, máis de un cuarto de século depois, o misterio das luces de Fénix permanece por resolver. Millares de testemuñas aínda insisten na súa versión dos acontecimentos. Os militares continúan a alegar que foi un exercicio de treino. Mas as questões permanecen. O que viron millares de persoas no día 13 de marzo de 1997? Por que que o obxeto non foi detectado pelo radar? Por que que as autoridades permaneceron en silencio durante tanto tempo? Algúmas testemuñas aínda non conseguen dormir descansadas. Ollan para o ceo nocturno e esperan. A espera que as luces volten. Esperando por respostas. Esperando que recoñeza un que non estaban loucas naquela noite de marzo, cando o ceu sobre Fénix se iluminou con unha luz inexplicábel, e millares de persoas testemuñaron algo que mudou as súas vidas para sempre. Frances Barwood continúa a recoller depoimentos. En xuño de 1997, ela tiña acumulado máis de 700 relatos escritos. O máis impresionante é a consistencia das descricións. Observou en entrevista ao Los Angeles Times. Persoas que non se coñecen de diferentes puntos da cidade descreven un objeto idéntico, enorme, en forma de V, con luces ámbar, completamente silencioso. Robert Dean, un sargento mor reformado do Exército dos Estados Unidos, voa para Fénix para conducir unha investigación persoal.
Con autorización de seguranza da NATO declara: o que aconteceu en Fénix desafía cualquier tecnología militar que eu coñeza. Un obxeto daquele tamaño, movéndose tan lentamente sen cualquier medio aparente de apoyo, viola todas as leis coñecidas da aerodinámica. Terry Proctor capta un dos vídeos máis nítidos do evento. A filmaxen foi feita ás 22h05. O filme mostra 5 fontes de luz distintas a pairar inmóveis sobre as montañas estrella. Filmei con unha cámara profesional con un bon zoom. Explica aos técnicos. As luces non brillaban como estrelas. Estaban estáveis como se estivesen suspensas no ar. A familia Woods, pais e 3 fillos, observou o obxeto a partir da súa casa en Glendale. O pai Tom traballa como mecánico de avións no aeroporto de Sky Harbor. Coñezo todos os tipos de avión que poden voar, dise no seu depoimento a Mufón. Non era un avión. Non tiña fuselaxen, apenas unha estrutura enorme en forma de D. A miña filla preguntou: «Papá, por que non ten motor?» Eu non sabía o que dizer. Joseph Traynor, editor do UFO Roundup, chega a Fénix 3 días após o evento. Conduz a súa propia investigación, entrevistando testemunhas e recollendo probas físicas. Algunhas persoas relataron efeitos físicos. Escreve no seu relatorio. Os relogios pararon, as baterías das cámaras fotográficas acabaron e os componentes electrónicos dos carros apresentaron problemas con a pasaxen do objeto. Randy Kitchens, un electricista que traballaba no tellado de un edificio no centro de Phoenix, tórnase unha testemuña xave. Estaba no 8º andar, a instalar equipamentos. Contan un documentario do Discovery Channel. De repente, toda a cidade por baixo de min iluminouse con un brillo alaranjado. Ollei para cima e vi algo mesmo por cima de min. Conseguía ver a estrutura da parte inferior, painéis, emendas, saliencias. Era un dispositivo tecnológico, non un fenómeno natural. O doutor Richard Powell, físico da Universidade Estadual do Arizona, analisa a trayectoria do objeto con base en relatos de testemuñas. O obxeto moveuse en liña recta de noroeste para sudeste. Conclúi nun artigo científico. A velocidade era constante, cerca de 48 a 64 km por hora. Para un obxeto con o tamaño estimado, isto é, aerodinámicamente imposível, sen un sistema de propulsión potente, que tería gerado un ruído significativo. Bill Grave, gerente de vendas, está a conducir para casa con a súa esposa Patricia na I-17. Son 20h55. O tránsito parou de repente, recordou en entrevista a NBC. As persoas estaban a sair dos carros e a apontar para o seu. Vimos un obxeto enorme a pasar por cima da autoestrada. A miña muller comezou a xorar de medo. Ela estaba sempre a dicer: «Isto non debía ser real. Isto non debía ser real». Mark Probert, un locutor de radio, atendía chamadas de decenas de ouvintes en directo. Os telefones tocaban sen parar, recorda. As persoas estaban en pánico. Unha muller gritaba que os alienígenas estaban a invadir a Terra. Un home afirmou ter visto helicópteros militares a perseguir un obxeto. Non sabíamos o que dicer aos ouvintes. Cindy Peterson, enfermeira das urgencias, estaba de servizo naquela noite. Recebemos decenas de chamadas sobre ataques cardíacos e ataques de pánico. Escreveu no seu relatorio médico. As persoas estaban en xoque. Unha idosa estaba convencida de que o mundo estaba a acabar. Non conseguíamos lidar con o volume de chamadas. Robert Collins, antigo oficial dos Servizos de Información da Forza Aérea, analisa a resposta militar ao incidente. A reazón foi extraña. Observa no seu libro. Normalmente, cando o espazo aéreo é violado, entran en azón cazas. Nesa noite, nada. Foi como se os militares soubesen o que estaba a acontecer e tivesen decidido non intervir. Jake Martínez, seguranza de un edificio comercial no centro de Phoenix, observa o obxeto a partir do tellado. Estaba na mariña e ya vi moito equipamento militar, conta aos repórteres. Aquilo era algo de extraordinario. Movíase como un ser vivo, suave, orgánico, sen movimentos bruscos, sen ruído de motor.
Katie O'Connor, profesora do ensino secundario, estaba en casa con o marido e os 2 fillos. O cão comezou a uivar e escondeuse debaixo da cama, recordou ela. Saímos para ver o que se pasaba e vimos umas luces. O meu fillo, de 14 anos, dise: «Mai, non quero viver máis neste mundo». Aquilo asustou o moito. David Armstrong, piloto de un yato privado, voaba de Las Vegas para Phoenix. O controlador preguntou se eu tiña visto algún tráfego invulgar. Relatan un relatorio da FAA. Ollei para baixo e vi unha enorme formación de luces, en forma de V. Era enorme. Calculei que tiña 1,6 kilómetros de unha ponta a outra. Pedí identificación. O controlador respondeu que non a viu no radar. Miguel Rodríguez, un operario da construción civil, estaba a traballar no turno da noite nunha obra en Tempe. A equipa inteira parou de traballar, dice. Estábamos alí parados a ver esta coisa a pasar por cima de nós. O encarregado, un vello tesano, venceuse e dise: «Pesoal, acabamos de ver algo de outro mundo». Jennifer Spencer, alumna da Universidade Estadual do Arizona, estaba nunha festa no campus. Alguén gritou para que todos saísem, recorda ela. Ya estaban lá cerca de 200 persoas. Todos ollaban para aquelas luces. Alguns alumnos oraban, outros rezaban. Un profesor de astronomía que lá estaba dise: «Non consigo explicar isto». 2 semanas após o evento, Stephen Bassett, un lobista da divulgación de ovnis, organiza audiencias en Washington. O incidente en Phoenix exixe unha investigación federal formal, dis aos membros do Congreso. Decenas de millares de cidadáns norteamericanos testemuñaron algo inexplicábel e merecen respostas. O coronel na reserva Robert Salas, antigo oficial de lanzamento de míseis nucleares, comenta o evento. Se foi tecnoloxía estranxeira, representa unha ameaza á seguranza nacional. Se non foi tecnoloxía da Terra, ben, esa é unha questão aínda máis seria que requer atención. James Fox, realizador de documentarios, está a comezar a traballar nun filme sobre o incidente. Entrevistei máis de 500 testemuñas ao longo de 5 anos, dis. Os seus relatos son notablemente consistentes. Estas persoas viron algo real, enorme e inexplicável. O Dr. Stephen Greer, fundador do Disclosure Project, inclui o incidente de Phoenix na súa lista de casos chave que requeren investigación. Temos depoimentos de militares, pilotos e autoridades, declarou en conferencia de imprensa. Isto non é unha alucinación en masa. É un acontecimento real que as autoridades están a tentar encobrir. En agosto de 1997, teve lugar unha reunión de testemuñas no Centro de Convenzoes de Phoenix. Máis de 600 persoas xuntáronse. Cada unha partillou as súas historias, mostrou fotos e vídeos. Foi como unha terapia de grupo. Recorda o organizador do encontro, Jim Diletoso. As persoas puderon finalmente falar abertamente sobre o que tiñan visto, sen medo do ridículo. Michael Shermer, un coñecido cético, voa para Phoenix para investigar. Depois de entrevistar testemuñas, declara: «Vin como cético e continúo cético en relación ás orixens extraterrestres. Mas debo admitir, estas persoas viron algo invulgar. A explicación da erupción non abrange todos os avistamentos. O capitán da Policía de Phoenix, Michael Orr, apresenta un relatorio aos seus superiores. Recomendo a criación de unha forza-tarefa especial para investigar este incidente. O número de testemuñas e o seu estatuto social exixen unha abordaxe seria a este asunto. O relatorio permanece sen resposta. En setembro de 1997, unha equipa de cientistas da Universidade do Arizona publicou un relatorio. A análise de imaxes de vídeo mostra que a segunda onda de luces podería de facto ter sido claróns. No entanto, a primeira onda de avistamentos, un objeto enorme en forma de V, permanece inexplicada. Tom King, meteorologista do Servizo Meteorolóxico Nacional, analisa as condicións meteorolóxicas daquela noite. A visibilidade era perfeita, sen inversores de temperatura ou outras anomalías atmosféricas que pudesen provocar ilusoes de óptica, conclúi nun relatorio técnico. Richard Dolan, historiador de ovnis, inclúi o incidente de Phoenix no seu libro
OVNIs e o estado de seguranza nacional. É un dos casos máis significativos da historia, escreve. O grande número de avistamentos, a cualidade das testemuñas e a presenza de probas físicas apontan para a realidade do evento. En outubro de 1997, foi divulgado un memorando interno do gabinete do gobernador. Dicía: recomendamos minimizar a discusión pública sobre o incidente de 13 de marzo. A atención continua dos media pode causar pánico na populación. Nancy Talbot, investigadora paranormal, chega a Phoenix para investigar posibles vestigios físicos. Algunhas testemuñas relataron efeitos invulgares na vegetación das áreas por onde o obxeto pasou. Observa nunha revista científica. Mas ya pasou moi tempo para recoller amostras fiables. En novembro de 1997, el Consejo Nacional de Investigación emitió una declaración. No conducimos e no planeamos conducir una investigación formal do incidente de Phoenix. Esto está para alguén da nosa autoridade. Dan Aykroyd, actor e investigador de OVNIs, comenta públicamente o acontecimento. Phoenix é un ponto de virallen. Há moitas testemuñas, moitas probas. El goberno ya no pode ignorar estes fenómenos. En decembro de 1997, un grupo de testemuñas apresentou unha acción colectiva contra el goberno dos Estados Unidos, exixindo a divulgación de información sobre o incidente. A acción foi rexeitada por cuestiones procesuais. Peter Gersten, advogado especializado en casos de OVNIs, asume o caso. Estamos a lidar con unha violación maciza do direito do público a saber, declara. O goberno ten a obrigación de explicar o que aconteceu en Phoenix. En janeiro de 1998, teve lugar unha reunión entre testemuñas e representantes la MUFON. Máis de 300 persoas juntáranse. Un mapa detallado da trayectoria do objeto foi compilado con base nos depoimentos. O objeto pasou por unha área de 480 kilómetros. Concluíran os investigadores. Michael Hessemann, xornalista e ufólogo alemán, viaja até aos Estados Unidos especificamente para investigar. Na Europa, este caso é considerado un dos máis importantes da historia da ovnilogía. Dis: nunca vimos un volume tan grande de probas consistentes. En febreiro de 1998, varias cámaras de vigilancia en Phoenix registraron sombras extrañas á pasaje do objeto. Algo enorme estaba a bloquear a iluminación pública, observa un técnico que analizó as imágenes. Stanton Friedman, físico nuclear e ovnilogista, afirma: o incidente de Phoenix é a proba cabal da ovnilogía. Temos todas as probas, excepto o propio objeto. En marzo de 1998, no aniversario do evento, voltaron a aparecer extrañas luces sobre Phoenix. Centenas de persoas observáronnas, mas desta vez os militares rapidamente as descartaron como exercicio de treino. Estao a facer isto de propósito para nos confundir, dice Mike Fordson aos jornalistas. Clifford Clift, responsável do MUFON, publica un relatorio. Durante a investigación de un ano, recollemos máis de 800 testemuños escritos, 200 horas de vídeo e 1500 fotografías. Este é o caso máis documentado da historia. En abril de 1998, un grupo de enxeñeiros da Boeing analizou informalmente as descricións do obxeto. A súa conclusión: as características descritas non corresponden a nenhuma aeronave coñecida. Un obxeto deste tamaño non conseguiría sustentar o voo a unha velocidade tan baixa sen un sistema de propulsión potente e ruidoso. Jacques Vallée, un investigador de renome, visita Phoenix. Este acontecimento mudou o paradigma, declara. Ya non podemos descartar o fenómeno OVNI como algo marxinal. Há moitas testemuñas respeitádeis. En maio de 1998, foi realizada unha reunión fechada no Pentágono para discutir o incidente. Os detalles non foran divulgados, mas unha fonte informou. Houve unha discusión seria sobre como responder a incidentes semellantes no futuro. Bruce Buckay, investigador australiano, publica unha análise.
O incidente de Fénix mostra un padrón semellante aos avistamentos en masa noutros países. Este é un fenómeno global. En xuño de 1998, Frances Barwood perdeu as eleições para a Cámara Municipal. Moitos atribúenno a súa investigación ativa do incidente. Fui punida por procurar a verdade, dis. Paul Heller, antigo ministro da Defesa do Canadá, comenta: o incidente de Phoenix é un dos casos que me convenceu da realidade do fenómeno OVNI. En xullo de 1998, varios cais nas proximidades da pasaxe do obxecto foron encontrados a exhibir comportamentos extraños durante semanas após o evento. Os veterinarios non conseguiron explicar os síntomas. Ted Rowe, investigador do NARCAP, analiza o impacto na aviación. Se tais objetos existen e poden aparecer no espazo aéreo sen aviso, iso é unha seria ameaza á seguranza da aviación. En agosto de 1998, foi publicado o primeiro libro sobre o incidente, Phoenix Lights, A Skeptical Perspective, de Tony Ortega. Até o autor cético admite: algo de anormal aconteceu naquela noite. David Icke inclui o incidente nas súas teorías. Os investigadores serios distancíanse das súas interpretazois, mas recoñecen a importancia do evento en sí. En setembro de 1998, un grupo de psicólogos publicou un estudo sobre o impacto do incidente nas testemuñas. 30% desenvolveron perturbación de estrés postraumático e 50% sentiron ansiedade a ollar para o ceo noturno, refere o relatorio. Colin Andrews, investigador británico, observa unha ligazao entre os círculos nas plantazones e os avistamentos generalizados de ovnis. A Fénix pode ser parte de un fenómeno maior, suxere. En outubro de 1998, as testemuñas reuníranse con representantes do Congreso. O congresista John Keel prometeu investigar o asunto, mas non foi tomada cualquier medida. Whitley Strieber, autor de Contacto, visita Fénix. As testemuñas aquí tiveran un encontro colectivo con o descoñecido, declara. Iso mudouas para sempre. En novembro de 1998, os medios de comunicación rusos publicaron reportaxes sobre o incidente. Até na Rusia, estamos a acompañar este caso, escreveu o Komsomolskaya Pravda. Este é un evento de importancia global. George Norie, apresentador do programa de radio Coast to Coast, dedica varios episodios ao incidente. Os telefonemas non pararan, dis. Persoas de todo o país están a partillar observazois semellantes. En decembro de 1998, un grupo de cientistas do MIT analizou informalmente as imaxes do vídeo. A súa conclusión: as luces non apresentan características de fenómenos naturais ou artificiais coñecidos. Linda Howe, jornalista de investigación, publica unha serie de reportaxes. Teño fontes militares que confirman que non se tratou de un exercicio de treino, afirma. En xaneiro de 1999, unha nova onda de luces semellantes foi observada sobre o Arizona. Os media apelidáranna de o retorno das luces de Fénix. Alejandro Rojas, investigador da Open Minds, está a lanzar un proxecto de longo prazo para documentar todos os aspectos do incidente. Levará anos, dis, mas a historia precisa de ser preservada. En febreiro de 1999, descubriuse que algúns dispositivos electrónicos na área por onde o obxecto pasou presentaban problemas de funcionamento a meses após o evento. Kevin Randle, historiador militar, analiza a resposta dos militares. A falta de unha resposta adecuada a unha violación do espazo aéreo sobre unha grande cidade non ten explicación lógica. En marzo de 1999, no segundo aniversario, realizouse unha conferencia de testemuñas. Persoas do mundo inteiro compareceran. Fénix tornouse un local de peregrinazón para aqueles que procuran respostas. Noticiou a imprensa local. Darrell Sims, ex axente da CIA, afirma: investiguei este caso de forma oficiosa, a aspectos que o goberno nunca revelará ao público. En abril de 1999, investigadores xaponeses publicaran unha análise,
As características do obxecto facen lembrar observaciones feitas no Xapón na década de 1970. Timothy Good, un investigador británico, inclui o incidente no seu libro Need to Know. A Fénix é un ponto de viralle na historia do fenómeno, escreve. En maio de 1999, descubriuse que varios pilotos de yatos privados tiñan visto o objeto, mas non o tiñan reportado oficialmente por medo de perderen as súas licenzas. Grant Cameron, investigador canadiano, analisa as implicaciones políticas. O incidente de Fénix demostrou a incapacidade das autoridades para responder adecuadamente a fenómenos anormais. En junio de 1999, un grupo de físicos do Caltech simulou informalmente o voo do objeto descrito. A energía necesaria para sustentar un voo deste tipo excede as capacidades de cualquier tecnología coñecida, concluirán. Ryan Good, fillo do investigador Robert Good, está a lanzar un proxecto para digitalizar todos os materiais relacionados con o incidente. É un arquivo para as xeraciones futuras, explica. En jullo de 1999, descubriuse que algúns pilotos militares da base aérea de Luque discutían informalmente o avistamento do objeto en fóruns fechados. Leslie King comeza a traballar no seu libro sobre ovnis, con foco no incidente de Fénix. É un caso que non pode ser ignorado, dísela. En agosto de 1999, investigadores chineses publicaran unha análise comparando o incidente con avistamentos en masa na China. José Escamilla, investigador mexicano, observa a semellanza con as observaciones sobre o México. Este é un fenómeno regional da América do Norte. En setembro de 1999, foi descoberta unha grabazón da conversa dos pilotos na noite do incidente. Ve iso? Que rayo é isto? Non sei, mas é enorme. Mary Rodwell, terapeuta australiana, traballa con testemunhas traumatizadas. Moitas pasan por unha crise existencial depois do que viran. En outubro de 1999, investigadores franceses do Japón manifestaron interese no caso. É un dos incidentes máis significativos da década, declararan. Phoenix, Arizona. Días actuais. A Dr. Lynn Katie está sentada no seu consultorio, rodeada de pastas repletas de documentos, fotografías e mapas. Ao longo de 27 anos, ela compilou o maior arquivo de material sobre as luces de Fénix. As persoas aínda me ligan, dísela. Algúns só agora se están a presentar para falar sobre o que viron naquela noite. Mike Fordson vive na mesma casa en Chandler. Todas as noites vai para o quintal e olla para o seu. Sei que eles van voltar, dis. Sella o que for, non terminou o seu traballo aquí. O gobernador Symington, agora cidadán común, concede entrevistas apenas mediante pedido por escrito. No seu último relato escreveu: vi algo que non consigo explicar. Mudou a miña compreensón da realidade. A base aérea de Luke recúsase a comentar, citando informazóns confidenciais. Millares de testemuñas continúan a viver con a súa verdade, que o mundo aínda non está preparado para aceitar. O seu acima de Fénix guarda o seu propio misterio. E aqueles que viran as luces naquela noite de marzo de 1997 ficaron para sempre marcados pela experiencia. Saben que existe algo maior para alén da nosa comprensión, algo que un día se revelou a millares de persoas e depois desapareceu, deixando apenas preguntas en resposta. Obrigado por ouvir. Se gostou desta historia, subscreva o noso canal para ficar a par das novidades. Díganos nos comentarios. Você acredita en ovnis? Tal vez você propio ya teña visto algo inesperado.